Moi boa xente, benvidos aquí a un novo vídeo para bancada, un vídeo totalmente diferente, sen edición, sen nada. Estou aquí, como vedes, nas aforas do campo de San Lázaro, acabo de gravar o blog que, bueno, ahora cuando chegue a casa veréis cal foi o resultado. Espero que vos eh subirase. espero que mañana pero si no será esta semana sen falta. Eh nada. Quería comentar un pouco como foi esta última xornada da segunda B, un vídeo para subir agora rápido para que teñades o análisis eh, meu eh, o máis rápido posible. Teño sido os resultados un pouco bailando, ao final pois non teño nada diante para referenciarme, pero creo que, que sí que vos lo podo dicir. Evidentemente o Compostela, vou comenzar por el un a un. Un partido no que, bueno, para mim o Compostela mereceu moito máis. Digo así de primeiras, no minuto 3 meto o Salamanca, é un partido que se en costa arriba dende o principio. Pero de entonces o partido fue un monólogo. Posición de Compostela en la primera mitad, bastante mala primera metade no es un Compostela o que estamos acostumbrados a ver. muy pase en horizontal, pero nada de verticalidad, acá se no hubo ocasiones para empatar o partido. Sí que hubo alguna, recuerdo un de Josinho eh, justo después de meter o Salamanca, pero bueno, nada mucho más destacable. Luego ya en la segunda mitad sí que Compostela salió a otro ritmo. tivo moitas ocasións, foi no minuto 53, creo que foi cando meteu Soto o empate a un, e bueno, a partir de aquí, a partir de aí, perdón, o Compostela mereceu gañar o partido pero de sobra. E, o Compostela pasou por encima do, do, Salamanca, pero non houbo sorte e finalmente quedase con un empate a un que, bueno, deixou con 25 puntos empatado aos dous primeiros do subgrupo B, Eh, por diante quedan Ferrol eh, Deportivo, sí que vai ter complicado Acabar en esos dous primeiros postos De este subgrupo novo Que lle daría acceso a A primeira federación En calquer caso, hai que felicitar o Compostela Por temporada que fixo Imos agora cos outros equipos eh, Estábamos comentando, Racing de Ferrol Empate aún co Unionistas eh, Non vos podo comentar nada do partido Porque evidentemente non me vin Pero que sí vos podo decir é que o Ferrol Queda nunha ventaxe de dous puntos de cara a este subgrupo de ascenso a la primera federación e o unionista xa é equipo de fase de ascenso e foi un dos tres primeiros clasificados queda con 30 puntos unidos a un Celta B que gañou un Novao por un gol a dous remontando e moito mérito, moito mérito do Nésimo comezou bastante mala temporada o Celta B e foi quen de repoñerse foi quen de levantar a cabeza foi quen de acabar conseguindo un posto entre os tres primeiros da, da clasificación así que eu penso que hai que felicitar, dar os parabéns ao Celta B felicitar a todos os celtistas porque o seu equipo dende logo fixe un temporadón fixo unha primeira fase espectacular e agora nada, agora soñar con, con intentar meterse ne, nos playoffs de ascenso a segunda división Eh, Deixome o Deportivo 2 a 0 eh, Como decía, 29 puntos para o Deportivo Quedase a un finalmente deses postos de, de ascenso a segunda división o de loitar o ascenso a segunda división eh, agora mesmo o Deportivo con estos 29 é claramente favorito para conseguir un posto na primeira federación tal, a, tal como, lo, como lo conto eh, 29 puntos, creo que lle saca 4 xa a, a ese posto que, que daría nos, na segunda federación polo tanto Deportivo 18 puntos agora por xogar 4 puntos de ventaxa eh, ten a plantilla máis forte ven con unha xeira de resultados moi boa todo fai pensar que o Deportivo vai acabar meténdose nesta primeira federación ademais os rivais do subgrupo B en principio son máis frouxos pero bueno, nunca se sabe, eu non quero dar nada por feito porque cada vez que se dá algo por feito nesta segunda división B acaba pasando ao contrario, así que nada eh, non sei se me deixo algún ah, o Pontevedra, claro, deixame deixando o Pontevedra moi malas novas para o Pontevedra perdeu co Guijuelo 2 a 1 e metes en un problema bastante grande eh tanto él como Coruxo porque tiñen a posibilidad de, de gañar puntos eh de ventaxa de cara a esta fase de descenso eh para quedarse na segunda federación e agora perder unha oportunidade, claro. Ao final o Coruxo xogaba co Celta B que se xogaba o o ascenso pero o Pontevedra que bueno, eh é certo que visitaba un campo dificilísimo, eh eu xo viña avisando, era un campo dificilísimo o o campo do Guijuelo, pero ao final esta derrota é dura. É dura porque, bueno, mete o Guijuelo un pouco na, na loita por, por esos postos, pero que ademais o, o Pontevedra queda con 21, se mal non recordo, 21 puntos, eh, empatado a puntos co, co subgrupo, eh, sen a posibilidade de gañar unha boa diferencia de, de puntos para, para esta fase. Así que nada, agora sí, un análisis, como digo, súper rápido. Estou me deixando cousas, estou me deixando cousas, porque ademais vou con prisas. Eh, acabo de estar no directo de Terra de Goles, foi un día espectacular, foi unha mañán de fútbol moi bonita na segunda B, un día no que a bancada de un paso de xigantes, eh, no que quero facer, no que quero eh, crear nesta canle eh, de comunicación do fútbol galego, de verdade, volvo a dicilo, grazas, grazas, en mil grazas, dous mil grazas, que somos dous mil en Twitter, dous mil grazas a todos os que estades aquí detrás da conta de bancada, Oxe, como creo que indiquei ao principio do vídeo, xa non me acordo moi ben, moitos fostos de xos que me saúdastes, eh, e que dicir, non? Que é, é un orgullo, é un orgullo eh, ser algo, que non quero chamarme unha conta de referencia, pero sí que é un orgullo poder... Eh, falar para todos vos e eh, comunicar sobre o que é o fútbol galego. Estou seguro de que vamos a crear cousas moi importantes, tanto eu como o resto de chavales que están saindo conmigo a crear contido sobre o fútbol galego, xa se xa, xa non vale furar, eh, terra de goles, fica coa bola... Calquera deles están facendo un traballo espectacular, eh, moitos podcast de diferentes equipos de fútbol, hai que roelo en Pontevedra, o Deportivo, ten o Chiringuito do Depor, o Celta, o... o bueno, Eso, que, que todos estemos grandes medios de comunicación para seguir el fútbol galego. Eh, e nada, que decirlo. Eh, muchas gracias, muchas gracias a todos. Despido el vídeo, o saludo. Que, que, que. falle gracia algún, no sé muy bien por qué ainda, pero eh, falou, Raúl da Bancada, hasta otra. Chao.